Era visto. Anselmo por un día. Como todos os anos, don Anselmo e súa nai van de viaxe a Lourdes. Bela Virxe, son moi beatos. Ata aquí todo normal, non? O milagre ven agora. Porque outra cousa non, pero a milagres non hai quen lle tosa a Virxe de Lourdes. A ver, Moncho, atende. Garaxe, oficina, almacén, caixa de luces e botiquín. Ten o botiquín fechado con chave. Home, claro, que queres? Que deixe as tiritas e o curocromo á vista dos drogadictos? O vicio non coñece límites, está claro. Atende. As chaves de casa. Deixame as chaves da súa casa. Sí, quero que vayas por ali, que limpes un pouco e que arregles as plantas. Se queres, podes levar a tua muller para que pase a fregona. Non sabe que ilusión lle vai facer. Grazas, don Anselmo, grazas. Moncho, quedas o mando de todo. Confío plenamente en ti. Non fagas que me arrepinta. Deixame ao cargo de todo. Que orgullo sentir a confianza de don Anselmo. A verdade é que non marcho tranquilo, pero non teño outra persona na que confiar. En fin, terei que arriscarme. Así é a vida. Non fagades caso. Vai non prometerse comigo para picarme. Elvira vai tolear cando saiba que temos a casa de don Anselmo para nós. Que gusto por todo. Mira pa aquí. Unha lareira moderna, de deseño, portátil, que lle chaman. Quentar non quentará, pero queda preciosa. Pedra castellana, o tipo non foi ao barato, non. Moncho, a min todo isto dame arrepíos, pareceme un panteón. É que saberás ti de decoración clásica, criatura. Mira pa aquí. Ponte aí, xa verás que ben che queda. Pareces unha marquesa, a marquesa de Lameiro. Agora poño un cinzano ou un licor 43. Eu non quero nin cinzano, nin licor 43. Eu que quero marchar para casa, Moncho. Bueno, pero disfruta, mira, relájate, ponte cómoda. Eu vou pola casa a dar unha volta e chequear un pouco todo. Deus te libre de tocar nada, a ver se vai romper calquera cousa. A nedalle. Esta casa agora é como se fose miña. Igualiño. Fun dar unha voltiña pola casa, máis que nada para chequear que todo estaba en orde. Típico. E a que non sabedes lo que atopei. O toque de clase que me faltaba. Que? Que che parece? Séntame ben, Ai, Moncho, pero que dis? Só quita esa roupa que me das repelús. Pero, por favor, Elvira, eu agora son un home cunhas obrigas, unhas responsabilidades e teño que estar á altura. Pon un whisky, fai o favor. Ai, Jesús. Ela é moi humilde, moi sencilla. Moito de quedar na súa casa e non a quites de aí, Vaille custar moito entrar no novo mundo da alta sociedade. A ver, Elvira, a ver como te explico para que o entendas. Teño ao meu cargo unha empresa punteira. Teño ao meu cuidado un chalé de postín. Que queres, que vista como un pailán? Che, coidado co que dis, que ti como un pailán non vestiches nunca. Despois de casar comigo, que antes... Vaya por Dios. Pero que saberá ela de moda, que non sae do feirón de Santa Comba. Eu agora teño que vestir como o que son, un empresario de éxito. E a miña familia é igual. Bueno, menos ela, que é moi túzara. Pero, fillo... Que? Está guapo ou non está guapo, rapaz? Eu non o acabo de ver, Home, a ver, isto para estar na casa está ben. Pero non podo sair así a rúa, A rúa para ti acabouse, chaval. A partir de agora, ao sair do instituto, de cabezas ao club de tenis. A ver se ali aprendes algo. Moncho, non te estarás pasando. Pasarse sería mandalo ao club de golf. Pero co de tenis por agora vai que chuta. Mira, para xa, Monchiño, para xa, que me estás dando medo. Desde que marchou don Anselmo é que non te coñezo, non és ti. Era visto. Como lles traballa a cabeza ás mulleres, Pero que terá que ver que eu vai elegante? Eu sigo sendo o mesmo Moncho de sempre. Pero vamos a ver, ti que pensas que isto é Túnez ou que carallo? No, nin levar a muller ao hospital, nin hostias, Elvis? Nada de nada. No, e se non queres traballar o domingo, colle la patera e volves para Ecuador. E a tomar polo saco, veña. Hágonos... E vos que? Vos que descansando, non? A vivir, veña, rascando as... Vos que pensades que isto é un balneario? Que é a Xunta de Galicia, isto, que aquí non traballa nin... Veña, recolledes estes 4 bultos e ao lombo, nada de caterpilar que... Mandar non é fácil, non? A responsabilidade pesa. Pero hai nos que poñer firmes, para que non se che suban as barbas, non sabes?
Ai, a soedade do industrial. Boas. Buscas, pon aí un whisky. É dos caros, eh? Coño, Moncho, moi elegante ves. O normal dun home da miña posición. E, home, si, pois agora que te miro daste un aire con Julio Iglesias ou co pai ou por aí. Mentres faz memoria vai poñendo o whisky. Sí, que non teño todo o día. Xa vai, caramba. Cala a boca, que se empeza. Notina, a ver a que pó. Home, non iredes ver o fútbol. Home, a Copa, de por Ponferradina, Moncho. A Copa en Intereconomía están poñendo o programa da bolsa, eu teño que velo. Moncho, ti estás ben? Perfectamente. A ver, un pouco preocupado pola baixada de Telefónica, pero do resto... Moncho, que che pasa? A ver, ó, que tes? Di, contanos. Eu hecho un golpe ou algo, que luchar. Tiven que marchar, claro. Meteuselles na cabeza que tiña que ir ao médico. Pero que saberán eles, ignorantes. Punto de vista constitucional, lo decía Alejo hace un momento. Moncho, por favor, non podemos cambiar isto, home. Pero, por favor, non me sexas ignorante. Non ves que teñen moita chispa? E non son só paveros, eh? Os contertulios de Intereconomía son os únicos que din a verdade. Pero é que vai empezar o padre Casares, home. Por favor, mira, non me compares. Intereconomía, as cousas como son. Que ganiñas teño de que volva don Anselmo. A ver se remata esta tolería. E que terá que ver que volva don Anselmo? Eu xa son así, non vou cambiar. Aparte, en canto me vexa don Anselmo, vaime tratar como un irmán, como un igual. Está feo que o diga, pero eu creo que me vai querer meter de socio. Accionista. Como que non está o xefe? O xefe son eu, eh? E vas facer o que eu che diga, entendido? E para ti nada de Moncho, para ti son don Ramón. Repite comigo, don Ramón. Correcto, así me gusta, payaso. Vaya, vaya. Así que, don Ramón, así que ti é o xefe. Podes saber que está pasando aquí, Moncho. Nada, está todo baixo control. Tiven que meter en cintura a Hipólito, o director do banco. Ah, menos mal. Que dixeches? A don Hipólito, o director do banco, pero ti estás mal da cabeza. Hai que metelos en cintura, senón a banca sóbese xa as barras. Pero como que en cintura? Si don Hipólito é o que me dá os créditos para ir tirando para adiante. Voute matar, desgraciado. Mira, Anselmiño, mira, o que eu precisamente falaba con el é que non poden facer o que queiran. Estás me chamando Anselmiño? Estás dicindo que ti máis eu somos iguais? Home, levo varios días á fronte da empresa, A fronte da qué? A fronte da qué? Poderemos... Fai un favor, quítate esa ropa de mamarracho e quítate diante de min antes que me esqueza as promesas que lle fixen a Virxen e te desnombre a paus. Se vos digo a verdade, foi un alivio. É que era moito estrés, home, non compensa andar con tanta presión enriba do lombo. Por non falar das gafas graduadas que me estaban escarallando os ollos. Que tanta gana tiña de callos, eh? Pois veña, come, que te estabas quedando en nada, eh? A responsabilidade, Elvira, que non che deixa facer nin a digestión tranquilo. Xa pasou todo. Menos mal, eh? Que xa te estaba botando de menos. Acaba rápido, que ainda nos dá tempo a botar unha sesta, viña. Hola. Hola. Aquí non sabedes o que me pasou. Pois que cheguei ao clube de tenis e non me deixaron entrar. Anda, cala e come, Kevin. Como que cala? Pero mira, cheguei ali á porta e dixeronme, aquí non podes entrar máis. A ver, Kevin, a ver. Que? Ti queres xogar ao tenis? Non. Bueno, xa está, non volve por ali e punto. Xa está. Veña, come, anda, come. Ah, por certo, tú nai máis eu ímonos deitar un pouco que doi algo a cabeza e...